Hola Iván, formas parte de un colectivo llamado Payasos en Rebeldía. Primero, ¿por qué escogiste esa profesión de payaso? Y segundo, ¿qué distingue un payaso rebelde de los payasos normales de un circo normal? Eu sou payaso porque amo a humanidade. Porque considero que a risa e a alegría é a mellor maneira de combatir a estupidez humana. E a maneira de asumir que o ser humano é imperfecto. E dende pequeno teño unha necesidade, unha vontade de facer rir as persoas. Son payaso porque ademais considero que son somos artistas que máis se desnudan ante o público, que máis abrazan a utopía e que máis levantan a bandeira da esperanza do ser humano. E son payaso, según miña mãe, porque dende pequeno me dedicaba a facer rir a xente. Entón, creo que son payaso porque considero que o ser humano está feito para ser feliz. E o que diferencia un payaso rebelde de un payaso de circo é a conciencia de ser payaso rebelde. Porque todos os payasos de circo son rebeldes. Porque o payaso se levanta contra a autoridade. O payaso é aquel artista ou aquel chamán que a sociedade decide que se dedique a cuestionar a autoridade. A recordar a autoridade e o poder que é igual de ridículo que calquer ser humano de base. Por lo tanto, os payasos en rebeldía en calquera das súas maneiras, o que están facendo é recordar a todos os artistas de circo e a todos os payasos que a arte está para sublimar os problemas e para recordar a esencia do ser humano. Que é o Festiclown? O Festiclown é un grupo de artistas a nivel internacional que deciden tomar unha cidade e disfrutar a partir da arte de rúa, sobre todo, e do circo, e construir unha relación diferente entre o público e os artistas, ¿no? O Festiclown é un lugar onde pasan cousas maravillosas, é un grande antroido, é unha orgía da risa, e sobre todo é o primer proxecto de rúa político en Galicia, ¿no? Onde se demostrou que a esquerda podía organizar cousas para toda a sociedade. Entre todos os países conflictivos do mundo, e son moitos onde se vulneran os dereitos humanos, escolliches algúns como Chiapas e Palestina. Por que estes e non outros? Porque en Chiapas e en Palestina se está loitando contra este modelo global chamado capitalismo ou sociedade do mercado. E hai xente que está loitando non só por sair da miseria ou sobrevivir baixo unha ocupación inxusta e xenocida, como o caso de Palestina, sino que ademais están loitando por toda a humanidade. É un lugar onde se está xogando o futuro da humanidade. En Chiapas se está construindo a Comuna de París do século XXI e se está apostando por novas formas de democracia. Como facer que a xente vivamos en común, organizándonos con corresponsabilidade, con alegría, con xustiza, con democracia. E en Palestina se está xogando ao futuro da humanidade, no sentido de poder chamarnos alguén máis que o meu nome, porque se permitimos que aconteza de novo o holocausto xudeo, pero ao revés, que os xudeos señan os xenocidas e os asesinos, podemos perder ese concepto de unha entidade común que podría ser a humanidade, ¿no? Entón, en eses dous lugares se están propoñendo maneiras diferentes de vivir en común e de ser sociedade. Como foi a tua experiencia en Palestina? Os rapaces dali son iguais que aquí? A miña experiencia en Palestina, e claro, teño moitas experiencias en Palestina. Por exemplo, eu son payaso porque en Palestina actuei para 300 rapaces dun colexio e empezou a caer as bombas a 500 metros e os rapaces e as rapazas puseronse en pé para bater palmas e para cantar para que os payasos actuáramos, porque eles querían ver o espectáculo de payasos. E iso me demostrou a forza que ten o payaso e me demostrou que o meu camiño é ser payaso. Entón, claro, as experiencias alá son moi grandes, mulleres máis que viñan chorando porque por primeira vez os seus fillos se reían durante meses, ou xente que foi encarcelada e pisoteada e machacada e que aínda así querían ser artistas de circo. E os nenos e as nenas non son distintos aos daqui, simplemente sufren un pouco máis.
En este caso, pues no saben si van a ir al colegio, si van a comer, si su padre está vivo o su mamá está viva. Pero por lo menos puedo decir que tienen a ver más necesidad de ser felices y de reír que los nenos y las nenas galegas. Vimos que colaboraron con vos personas tan famosas e importantes como Leo Bassi e Pepe Villuela. ¿Por qué colaboran en vuestro proyecto? Porque son payasos. Y los payasos necesitan estar con la gente y estar allí donde el humor y la risa sirven para el futuro. Agora o Festi Clown leva moitas representacións por todo o mundo. Pero como xurdiu a idea ao principio? Foste sempre as mesmas persoas e colaboradores ou foronse sumando máis persoas co paso do tempo? O equipo central é casi o mesmo que no inicio. E xurdiu porque aquí había un ermo cultural, ¿no? Todo era construir, todo, chamábase a era do cemento. Grandes inauguracións e grandes presupuestamentos para actividades culturales que non deixaban nada, non sementaban, non había sermolo. E nós decidimos crear algo que xenerase a posibilidad de outro tipo de teatro ou de outro tipo de festival e de relación entre o público e os artistas, ¿no? E entón, na verdade, somos a mesma xente. Algunhas persoas tiveron que irse a outros países ou outros lugares, pero seguimos sendo o mesmo equipo. Pero é certo que pasaron centos de persoas e de artistas polo festival. Tedes en mente novos proxectos para o futuro? Sí, temos esa enfermidade, ¿no? Do cu inquieto. E non paramos de imaginar cousas, ¿no? Ahora mesmo queremos facer unha escola de circo en Chiapas, e seguimos co Festi Clown que queremos levar a Gaza e a Líbano. E estamos moi implicados nun proxecto en Chile, con mapuches. Entón, bueno, non sabemos estarnos quietos. O investigar sobre o circo social interesounos tamén moito a iniciativa do Circo Crecer e Viver en Brasil. Coñecedes este proxecto? Sí, eu son moi amigo dese proxecto. Son irmão e amo ese proxecto. É un proxecto que naceu das favelas de Río, que ocupou un terreo onde só había narcotráfico e a policía os quería botar e tiveron que loitar moito e pasaron de ser un proxecto nos arrabales, unha cousa moi na periferia cultural e social de Brasil, para facer o maior festival de circo do mundo. Entón, un proxecto exitoso porque non somente integrou pues, a capas sociais completamente abandonadas do Brasil, sino que ademais conseguiu un lugar no mundo das artes moi grande. E que levan dos locos, dos cabróns, que se chaman Vinicius e Junior, que están como cafeteras e que teñen un corazón moi grande, que fixeron que algo residual, como era o circo en Brasil, hai 15 anos, algo terrible como eran as favelas e o narcotráfico, se xuntara e construíran pues, un dos proxectos artísticos máis importantes que ten o Río de Xaneiro agora mesmo. Supoñemos que ser rebeldes non lle gustaríades a todo o mundo. Cando recibides críticas malas, como vos sentides? E cando recibides boas críticas? Entón, por exemplo, agora fixemos un... Nos espimos diante da valla de Melilla e fixemos varias actuacións alá, que é unha performance que nos facemos en varios muros, ¿no? E moitos cabróns de verdade se dedicaron a insultarnos nas redes, no Twitter, no Facebook. Eu non os leo directamente. Non me interesan ese tipo de críticas e non me afectan. E cando a xente pues, nos agradece ou nos manda os seus parabéns, tamén intentando lelos. Porque ao final, todo isto que facemos, ou que polo menos fago eu, non ten que ver con un rédito, non ten lugar a reproches, nin a sentencias, e tampouco ten lugar a aplausos. Entón, bueno, eu son quen son e fago o que fago e son feliz.
Bueno, Iván, muchas gracias por colaborar con nos. Que siga siendo rebelde muchos años más e encanta nuestro trabajo. Bueno, pues muy contento. Voy a hablar con los brasileños. Muy contento de hablar con Manuel Murguía. Muy contento de estas preguntas. Ojalá que nos encontremos físicamente algún día y que hagamos juntos y juntas o payaso. Un día sin rir, un día perdido. Y la única batalla que se pierde es la que no se loita. Así que ojalá que los payasos de rebeldía se encuentren con Manuel Murguía.